tal? Ben, bos días. Paso a dar conta dos asuntos que trataron na Xunta de Goberno que celebramos esta mañán. A parte da aprobación das atas das sesións anteriores, no punto 2, presentado por o Concelleiro Delegado de Espazos Cidadáns, tomouse nota do rexeitamento das alegacións formuladas e a concesión da licencia de obras para a instalación dunha estación de servicio e edificación de servizos con tenda e cafetería na Rúa Pasteur no polígono do Tambre. No punto 3, tamén se aproba a solicitude de licencia dunhas obras de legalización de lavado interior de cisternas na mesma rúa. No punto 4, se concede licencia para obras de rehabilitación e posta en valor dos edificios na Cortiduría de Pontepedriña, na súa fase 2 de rehabilitación, de obras que xa coñecedes, que xa estuvechedes por aí de visita. No punto 5, axudicamos o contrato de servicio de conservación, mantemento e reparación das instalacións térmicas de calefacción e auga quente sanitaria nos edificios dependentes do Concello de Santiago por importe de 63.888 euros IVA incluído para o período 2017-2019. A empresa IAM Rumbo, Instalacións e Obras. Salientar desto que é a primeira vez que se fai unha licitación unificada do mantemento deste tipo de instalacións nese proceso que estamos desenvolvendo de normalizar e organizar aqueles partes da xestión ordinaria do Concello que estaban repartidas en múltiples dependencias ou en contratos menores de complicada xestión. Entón, neste proceso de unificación se consiguen aforros importantes e aumentar a eficiencia do traballo. No punto 6, aprobamos a proposta miña, a asinatura do acordo de colaboración entre o Concello, a Asociación de Hostelería e a empresa Compostela Inserta para a recollida de aceite vegetal usado. Este convenio o que supón que o Concello presta apoio e designa a Compostela Inserta, que, como ben sabedes, é unha empresa de inserción laboral compostelana, como empresa referente para a recollida de aceite usado, tanto nos centros socioculturais, nesa campaña que xa levamos meses desenvolvendo coa instalación de contenedores, como en colaboración coa Asociación de Hostelería nos distintos locais de hostelería ou restauración da cidade que queran participar. Insisto, o Concello aí pon o apoio e a divulgación da iniciativa, a Asociación de Hostelería tamén a divulgación da iniciativa entre os seus asociados e Compostela Inserta asume a recollida dese aceite. No punto 6, modificamos as relacións de postos de traballo de varios departamentos municipais, en concreto no Departamento de Servicios Sociais, Departamento de Deportes, a Xefatura de Servicios de Extensión de Incendios e 6 postos de administrativos da Administración Xeral. Fanse axustes puntuais para adaptarnos a cambios de normativa e a realidades laborais deste país para poder traballar con maior eficiencia. O punto 8 é unha corrección de erros simplemente dunhas bases da convocatoria de subvencións sin maior trascendencia. E no punto 9 é a xustificación por parte de políticas sociais da subvención concedida pola Xunta de Galicia para inclusión social, migración, persoas en risco de exclusión, etc., na que gastamos 102.938,33 euros. Punto 10, proposta tamén da Consellería de Políticas Sociais, no que se aproba o pagamento da subvención para o programa Escola Saúde e Envellecemento Activo 2016,
que un importe de 1.500 euros final que nos traspasa a Deputación, xa nos adiantara un pago previo de 1.500 e con eso se completa a subvención de 3.000. No punto 11 hai distintos convenios, dase conta da asinatura de distintos convenios tanto pola Consellería Delegada de Igualdade como de Políticas Sociais, que son a convenio coa Asociación de Persoas Sordas de Santiago, co Colexio de Abogados de Santiago, coa Asociación de Promoción Social e Inserción Laboral Plataforma polo Emprego, ca Cáritas Diocesana e ca Fundación USC Deportiva. Logo, no ámbito das urxencias, damos conta, desde Cultura dan conta da concesión da subvención da Diputación Provincial da Coruña para contratar un técnico de xestión cultural por un importe de 12.000 euros. Autoriza esa contratación por Incolsa dunha operación de tesourería de 670.000 euros por un prazo de 12 meses para facer frente aos pagos e aos compromisos de pagos que ten polo exercicio da súa actividade. No punto 3 presentamos os proxectos, aprobamos os proxectos de mellora de instalación de alumeado público nos accesos a Santiago na súa segunda fase. Estes proxectos son importantes, van vinculados ao financiamento do IDAE que xa anunciamos en su momento de 1.400.000 e pico euros para a optimización do consumo enerxético en luminarias e neste caso imos intervir na Rúa Clara Campoamor, Hórreo, Avenido Lugo, Avenido Gonzalo Torrente Ballester e Avenido Camilo José Cela, cambiando 591 luminarias, o que suporá un aforro de 413.115 kWh ano e 58.716 euros ano. E a outra intervención neste proxecto son no Vieiro, Avenida Santiago Cuba, Rúa Virxen da Fátima, Estrada de Ourense, Costa San Marcos e SC 21, onde mudamos 598 luminarias cun aforro de 339.086 kWh e 49.184 euros ano. O sea, en total, con esta intervención, se supón un aforro económico de 100.000 euros ano para o Concello. Ben, a ausencia 4 era a modificación do acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local de setembro de 2017 relativo á distribución orzamentaria do proxecto Plan de Emprego de Integración Profesional Mocidade de Emprego. É unha corrección de erros simplemente, igual que o punto 5 relativo ao Obradoiro de Emprego e Cultura Juvenil. No punto 6 aprobamos o expediente e abrimos o proceso de adxudicación da renovación total do Parque Pablo Iglesias, o Parque de Vite, por un importe de 65.900 euros que unha vez adxudicado terá un prazo de 3 meses para executarse. No punto 7 aprobamos conceder licencia para organizar o entorno do edificio Cevega no Campus Sur da Universidade de Santiago. No punto 8 aprobamos o expediente e o inicio do procedimento de adxudicación das luces de Nadal. Ten un título máis longo, pero resumímoslo en luces de Nadal. Salientar nesta licitación que dobramos, máis que dobramos a cuantía de outros anos, pasamos de 45.000 a 100.000 euros, que a adxudicación é por 2 anos e que o grosso dos criterios de avaliación non son tanto na baixa económica como se fixo tradicionalmente nesta casa, senón son as aportacións estéticas e ornamentais dos proxectos da instalación desas luces. Salientar tamén que a empresa que se adxudique estes 2 anos está obrigada a ter o mesmo nivel de calidade nos 2 anos, é dicir, non pode gastar máis nun ano e menos noutro, senón vai ter que presentar un proxecto de similares características e que está previsto o inicio nos primeiros días de decembro o inicio do alumeado. E con isto echamos a Xunta de Goberno. Preguntas? Sobre esta última cuestión, esperando que desaparezcan as críticas que ten habido estes últimos anos respecto da iluminación de Nadal? Non creo. Non creo, porque é parte do xogo político desta cidade, pero estamos seguros que as críticas da cidadanía sí que non van a existir. Por que se decidiu que fora xa por 2 anos, en vez de... Porque sempre era de ano a ano?
Por unha cuestión de eficiencia na xestión e na tramitación. Este tipo de pliegos son moi complexos, intervén moita xente, entre enxeñeiros, arquitectos, etc. E a tramitación, pois, anualmente, a verdad que se fai complexa e calqueira mínima incidencia pode che retrasar o asunto. Entón, pois, neste tipo de licitacións, ao final, optamos polo criterio bianual, pois, para non estar todos os anos inmerso nun proceso que realmente é moi complexo. Algo máis? Sobre outra cuestión. Ao que ti queiras. Onde o Partido Popular presentaba ese xornal que queren informar sobre o traballo que están facendo, tamén dar a súa visión de Santiago de Compostela, o propio Partido Popular do traballo que fan eles. Non sei se tivo tempo de botarlle un ollo de legal. Lamentablemente estaba traballando no meu despacho e non estaba pola rúa pendiente de recibir o xornal, pero sí que me chegaron algunhas fotos. E nada, pois agradecerlle ao Partido Popular que as iniciativas de Compostela Aberta lle parezan tan atractivas como para desenvolvelas, aínda que seña bastantes meses despois. Vai ter como entidade cabeceira tamén? Non, pero seguro que aos papéis voulle dar uso. Algo máis? E volvendo á Xunta de Goberno, o do alumeado público, sabese cando se empezará a cambiar? O sea, aprobouse o proxecto para a aprobación, non? Ahora, licítase, posiblemente antes de principios do ano que ven non se empezará a executar por todos os procesos que ten. Porque aparte de que isto estará xudicado posiblemente en finais de novembro, principios de decembro, pero logo hai un plazo para adquisición de luminarias, etc. Así que supoño que hasta xaneiro non se estará executando formalmente. Pues nada, moitas gracias. Para dar conta dos acordos da Xunta de Goberno, porque hoxe, no momento da celebración da Xunta, estaba inaugurando o simposio internacional sobre a figura de Albor e, polo tanto, non tiña sentido que informar dos acordos dos cales non participei. Brevemente, sí que quería informar públicamente desta cuestión que está en debate público e que ten que ver con dúas pezas do mestre Mateo, propiedade do Concello de Santiago, e que se cree que entre a década dos 50 e dos 60 foron usurpadas da titularidade pública do Concello de Santiago e postas a disposición da familia Franco. E, fundamentalmente, para informar de achádegos na liña de investigación histórica que orientará o que será un pouco a vía judicial e a estrategia de recuperación das figuras a maiores dos posicionamentos políticos. Dende hai 2 anos tiñamos informes desta situación
É certo que o ano pasado non se activou ningunha liña porque se estaban intentando conseguir as pezas para a exposición que aconteceu no Museo do Prado e que ahora están aquí. Incluso hai peticiones internacionais de Estados Unidos e de outras partes para que as pezas viaxen, pero entendíamos que o proceso non se podía adiar. Por lo tanto, levamos semanas traballando con dúas liñas, a política, pero fundamentalmente a histórico xudicial, por decirlo de alguma maneira. Nós temos o convencemento, sempre tivemos o convencemento de que as pezas eran propiedade do Concello de Santiago e que non existía ningún acordo nin documento de cesión á familia Franco, non? Pero ese convencemento había de alguma maneira que documentalo e por eso estivemos traballando con historiadores tanto no arquivo da Universidade como no arquivo do Concello. Por que fago esta diferenciación? Todo documento municipal anterior ao ano 60 non está no Concello de Santiago, está no arquivo da Universidade. E a partir do ano 60 están os arquivos aquí, na Casa do Concello. Isto non era menor porque os feitos da compra das figuras, a recuperación das pezas do ano 47-48, a desaparición acontece antes do 61, co cal hubo que estar mapeando todos os acordos e todos os arquivos. Sintéticamente, e logo desto iremos informando máis polo miúdo, o que está documentado xa na súa totalidade, en primer lugar, todos os debates municipais, os acordos adoptados nos diferentes órganos, tanto fora por aquel entón permanente, que non se chamaba así, a Xunta de Goberno, como no pleno municipal de adquisición das pezas, pero o que é máis importante que todos os acordos e as actas onde figura a adquisición é o expediente que atopamos, que o propio expediente da adquisición, non? Co que é a escritura notarial de propiedade das pezas e que é esta, basicamente, non? Que é a copia da escritura, facendo constar todas as características das pezas, a titularidade, evidentemente, municipal e a propia reserva que se establece na escritura para evitar que desaparezan do Concello de Santiago, da propiedade pública, ou da propiedade dos veciños de Santiago e as veciñas. Isto ten un valor a maiores de histórico, por unha banda, porque constata o que era a nosa sospeita, é dicir, confirma que as pezas foron adquiridas no ano 48 polo Concello de Santiago, as reservas figuran na propia escritura de propiedade e iso explica porque non existe ningún documento nin ningún acordo de ningún órgano municipal, nin ningún documento de cesión a familia Franco, porque non podía habelo. Se imos ás escrituras, figuran as dúas devanditas pezas, hai unha terceira peza que tamén se consignou, pero non ten antigüedade nin o valor destas dúas, que tamén viña no lote, que era unha figura dun cabaleiro século XVI-XVII, que non temos localizada, pero figuran esas dúas pezas, as de Abraham e Isaac, tamén esa terceira peza, e con reservas claramente, non? E leo literalmente, están en castelán. El precio de dicha compraventa es el de 60.000 pesetas, confesando el vendedor que dicha cantidad ya tiene percibidas 30.000 pesetas y dejando al señor alcalde obligada a la corporación municipal de su presidencia a pagar las 30.000 pesetas restantes a la mayor brevedad posible, mediante una transferencia a la cuenta corriente de un particular que tiene en el Banco Hispanoamericano de Madrid. Otra condición, condiciona o vendedor la venta expresada que las estatuas que son objeto de la misma permanezcan indefinidamente en el patrimonio del excelentísimo Ayuntamiento de Santiago de Compostela, de manera que si por cualquier circunstancia dichas estatuas salieran del patrimonio municipal, ya sea por enajenación, donación, concesión de depósito o cualquier otra posible manera, la Corporación Municipal deberá indemnizar la cantidad de 400.000 pesetas que deberá abonar al particular, en su defecto a sus hijos y nietos, por derecho de representación, y a falta de unos y otros a las instituciones benéficas por partes iguales que entonces existan en Santiago, teniendo personalidad para hacer las reclamaciones oportunas que proceden los representantes de dichas instituciones y la Comisión Municipal de Beneficencia, ¿no? Y outra cláusula onde o propio alcalde por aquel entón, don Joaquín Sarmiento, acepta as cláusulas precedentes a reserva de dar cuenta de ella al Pleno e de lo que éste resuelva en definitiva.
Polo tanto, a escritura demostra a propiedade e a titularidade. Non hai ningún acordo, ningún documento de cesión logo a familia Franco. Entendemos polas fontes que temos e polas liñas de investigación que foi unha petición verbal do entorno da familia Franco e unha cesión verbal dun alcalde a posteriori que este alcalde que adoptou a decisión. O expediente é tan completo que incluso na compra das estatuas figura un informe de Asorei, o escultor Francisco Asorei, o escultor coñecido desta cidade, informe que presenta ao excelentísimo Concello por requerimento dun oficio do negociado da alcaldía en febreiro do 48, onde relata claramente as características históricas e o valor das dúas devanditas pezas de Abraham e Isaac e tamén da terceira das pezas que, como di, un cabaleiro do século XVI ou XVII que debeu pertencer a un adosamento dun sepulcro. E onde fixa a cantidade, que di que é superior a 60.000 pesetas que se pagaron, porque di que calquera das pezas xa valía ese valor. Entón, polo tanto, queríamos vos dar conta de todo este expediente que teño aquí nas miñas mans, que é un expediente extenso, das liñas que se están abrindo e do que van a justificar logo as accións xudiciais e xurídicas. Por que? Para nós era moi importante ter constancia da propiedade e da escritura e dos acordos, documentalmente, máis alá das fontes. Entendemos que con eso, esta asesoría xurídica estudiando cal é a estrategia que nos vendeiros días anunciaremos para a maiores de reclamar políticamente o que entendemos que é unha enaxenación do patrimonio municipal e patrimonio público de todos os veciños e veciñas, a iniciar unha vía xurídica. Porque sí que creemos que está absolutamente probado documentalmente que as pezas son titularidade do Concello de Santiago e que non se adoptou ningún acordo formal respecto á desaparición delas e a cesión á familia Franco. E iso era un pouco o que eu quería darvos conta hoxe, e se queredes algunha pregunta ao respecto, farase unha pequena nota de prensa tamén, pois me poño o voso dispor, ou se queredes algunha pregunta rápida sobre outras cuestións que non lle preguntarades a Xanduro, para non replicar. As figuras agora mesmo están en exposición aquí en Santiago. Hasta cando é? Hasta febreiro. Chegado ese mes, polo que sexa, a familia decide que volvan a porque considera que lle pertence? Non imos adiantar de momento acontecementos. Creemos que existe un tempo suficientemente eu creo que importante para iniciar tamén acción judicial e reclamar medidas de urxencia ao respecto dese patrimonio. Con esta documentación que se atopou e que eu agradezo o traballo de xente que leva tempo traballando nos arquivos, porque unha cuestión é facer a denuncia política ou quedarnos no ornamento, outra cuestión é intentar entrar no fondo. E para eso, para decir que algo é noso, temos que demostrarlo documentalmente. Claro, non é menor o achadego do expediente completo, o arquivo da Universidade é extenso, o municipal moito máis, este é un expediente solto, é moi fácil chegar aos acordos de goberno, de corporación, de xunta de goberno, pero non chegar ao expediente, incluso a copia da escritura notarial. E, polo tanto, nos creemos que eso abre unha vía que nos fai sentir optimistas de cara a dar a batalla legal. Temos que definir cal é a estrategia dentro desa batalla legal, porque, evidentemente, é algo que queremos recuperar. Creemos que temos marxen. Que facer a partir de febreiro? É que eu creo que antes de febreiro poden acontecer moitas cousas. Hai outras peticións para a propia exposición. Constanos pola Real Academia de Belas Artes, que Nova York, outras cidades, Barcelona, están interesadas na exposición. A exposición, como sabedes, figura nestes momentos nunha terna de recoñecementos das 17 mellores exposicións do mundo e, entón, até entón non adiantemos. Iremos vos informando de cada paso judicial ou polo menos a cuestión, porque eu creo que este será un proceso que terá a súa continuidade. Buscarán apoios de outras administracións na Xunta Almirante? Sí, primeiro temos o debate no pleno, no próximo pleno ordinario, que será un acordo político, evidentemente poñeremos en información de outras administracións, pero máis alá do debate político, este é un tema tamén de ámbito local, porque estamos a falar dunha propiedade local, documentada, e dunha desaparición desa propiedade, polas razóns que foran, no contexto dunha dictadura ou dunha maneira de facer as cousas.
é curioso que, igual que outras cousas están documentadas, estas dúas pezas non, porque, claro, a propia... Facer público unha cesión desas dúas pezas con esta escritura de propiedade sería incumplir un acordo do propio Concello e unha escritura de propiedade. Entón, claro, a entrega fíxose claramente de maneira silente e sin deixar rastro documental, o cal vai en detrimento da propia familia Franco, que nós estamos convencidos de que non ten ningún documento de propiedade ou de titularidade das pezas, porque eso incumpliría a escritura municipal, claramente. Nadie se metería en ese tipo de cuestións. O debate das pezas leva 30 anos na opinión pública, non? É curioso, o comentábamos outro día. A ver, nós, empeza no tripartito autonómico, hai un expediente que se inicia, pero se acaba pechando. Hai unha pregunta de Pilar García Negro, no seu momento, diputado do BNG, e unha contestación do Consello de Cultura Pere Varela recoñecendo ese problema e comprometéndose a intentar recuperalo, porque, claro, a maiores deste expediente documentamos moitas outras cousas, non? Hai unha pregunta do diputado Alberto Garzón no 2016 ao respecto destas dúas pezas nun goberno en funcións, no Congreso. Nós temos informes pedidos que teñen ano e medio, 2 anos ao respecto desta situación, pero creemos que é a primeira vez que se chega ao expediente. Eu creo que, basicamente, sabedes que hai a Asociación Sorriso de Daniel que fixera o traballo histórico de denunciar esta desaparición patrimonial no ano 2012, denunciarlo públicamente, lle escribiron unha carta á familia Franco, notificárano aquí no Concello, pero foi no ano 2012, non se lle dera resposta, pero nós non víramos nada documentado ao respecto. Por eso que o valor de atopar o que é o expediente de compra completo con todos os informes técnicos complementa o que xa son os documentos públicos de acordos plenarios e o título da propiedade. Entendemos que ten un valor específico importante dentro dunha posible demanda xudicial, porque, claro, é prova evidente da propiedade das pezas. E, polo tanto, toda agora, nós non temos constancia da aparición documental deste expediente. De feito, levábamos semanas traballando e saltou esta semana o expediente por liñas que se abren, porque, claro, ti primeiro vas aos libros, non explicaba o historiador, de actas, libros de acordos, pero chegar un expediente de compra non é difícil incluso nos días que corren a nós, aquí na Administración, para moitos expedientes de compras que hai, e ademais co completo que está, porque ten todos os informes técnicos, os informes de secretario dun técnico como a Sorei, que é unha eminencia no campo da escultura na cidade, a propia escritura, con todas as reservas, non é menor, eu creo que é importante, non? E tamén a constatación de que non hai documentos da cesión á familia Franco ningún, porque por eso se revisou, porque a primeira vez que aparecen as pezas a nome da familia Franco no ano 61. Entón, revisouse dende o 46-47 ao 61, todos os arquivos, e non hai ningún, nin acordo plenario, nin acordo de xunta de goberno, nin documento, nin escrito, nin carta, nin registro notarial, nin escritura, nin nada. Por que? Porque seguramente se incumpliría as condicións da escritura no seu momento. Bueno, como este tema seguirá dando que falar, eu, na medida en que... Sí. Outra cuestión, que é un pouco a postura de Compostela Verde con respecto aos últimos acontecementos en Cataluña, entre outros, pois, a imputación de unhas dos alcaldes que se manifestaron a favor do referendo. Sí, bueno, Compostela Verde xa ten expresado a súa posición pública, non? E é respaldada, evidentemente, por min, non? A ver, eu creo que hai varias dimensións nas cales eu xa me teño expresado, non? Unha é a situación política actual, no que é a propia reivindicación do dereito a decidir, que eu apoio, e que en estes momentos está no momento no que está, porque, evidentemente, aquí faltou política durante todos estes anos, especialmente polo partido gobernante no goberno central, non? E en ese sentido, evidentemente, o meu apoio ao dereito a decidir dos povos e a vía adoptada en Cataluña, porque, entre outras cousas, non hai outra posibilidade. Non falar de outras cousas é unha quimera pola posición resistencialista do goberno central. E logo a miña preocupación dentro do punto de vista dos dereitos civís, non? É dicir, a criminalización das expresións políticas amplas, eu xa non entro se maioritarias ou minoritarias, moi amplas, dunha sociedade
non se poden resolver únicamente mediante unha criminalización, unha judicialización. ¿no? É dicir, creo que en ese momento a política xa perdeu todas as batallas e creo que todos e todas perdemos, porque xeramos precedentes. ¿no? Entón, polo tanto, non se pode encarcelar nin criminalizar a unha maioría de representantes públicos, ao povo organizado que sale á rúa. Eu creo que é unha vía que vai en detrimento da calidade democrática do Estado nestes momentos. Considera, entón, as declaracións que realizou antes Xosé Manuel Beiras de que cualificou o Estado ahora mesmo de un franquismo sen Franco, de un estado de excepción non declarado? Eu considero que te acabo de decir, as declaracións de Xosé Manuel son as declaracións de Xosé Manuel e el fala por el. Eu, evidentemente, dentro do respeto político, teño moitas coincidencias na súa análise, pero a miña lectura é esta, non? É dicir, cada quen ten, por decirlo de alguma maneira, o seu caderno de estilo a hora de decir prácticamente as mesmas cousas. Vale. Bueno,